Recomendarías tomar, a ver. Bueno, pues Moi boas tardes, amigos, benvidos. Son as 4:36 minutiños, pasan uns minutiños de media. Hoxe saudámolos dende Barro. Viñemos visitar esta comarca de Pontevedra. Ademais, hai que dicir que cunha temperatura magnífica. Moi boas tardes, Juan Fuentes, Bernardo Montaña, compañeiros, que tal? Hoxe encantados, Claro que sí, boas Así tardes, gusto. compañeiros, boas tardes, Barro. Está chegando a xente aquí ao campo da festa. Mira, vas a chegando moi boas xa. tardes a todos na casa. Hoxe temos unha tarde de maravilla. Hoxe temos unha tarde a 15 graus. Ai. Estamos en decembro, 15 graus. Así que se queren vir aquí a Barro e pasar unha tarde de festa con nós, aquí vos agardamos. Hoxe imos comer raxo. Despois vos adianto o menú. Claro que sí, que é o motivo que nos trae ata aquí. Hoxe é a festa gastronómica do Barro Club de Fútbol. Primeira edición da Raxo Festa, que aproveitan ademais para celebrar un campeonato de fútbol interparroquial. Vamos, que os veciños de todas as parroquias van botar unhas risas e nós tamén. Por suposto que sí, unhas risas, e agardemos que aquí a xente tamén quera botar un bo baile, non? Digo eu, porque hoxe traemos orquestazas. Temos con nos a Orquestra Marbella, que nos vai amenizar ao longo de toda a tarde. E mira como gusta. E por se iso fora pouco, tamén vai estar con nos la Oca Band, así que non nos podemos queixar de baile hoxe. E tamén hai moi bo baile de salón e de competición aquí nesta comarca. Van no demostrar hoxe, e por suposto, como nunca nos falta, música baile tradicional que vai representar a toda a comarca de Pontevedra hoxe aquí nesta praza en Barro. Ben compretiña música, Home, Lucía? moito. Tamén imos comer. Como sempre, vos vou dicir o que imos comer. Pois ben, todos os pratos con raxo que se poden degustar nesta primeira Raxo Festa, ímolos papar nós. Témolos que papar para contarvos a vos como se preparan e como se fan. Sí, fala por ti. Non é por vicio, E ademais, bolo de ovos e larpeira daqui de Barro. Planazo. Xa Tarde ves. de sábado, tarde de aquí Galicia. Só nos queda que sexan partícipes connosco. Toda a nosa audiencia sabe que ten as redes sociais do programa a súa disposición para que nos fagan chegar as mensaxes que así desexen. Facebook do Aquí Galicia, perfil oficial en Twitter, @AquiGalicia, e tamén esa páxina web a que poden subir fotografías adicadas que logo leremos aquí en directo. 3 dobles, lembren, aquigalicia.tv. E ben que nos gusta velas, ademais, así que xa saben, empezamos con música, un clásico Tico Tico da man da banda de música juvenil de aquí, de Barro, arrancando.
moitísimas grazas, por favor, Alberto Promedio. Moi boas tardes, director. Moi boas. Bueno, que Acabadenos de maravilla, levar ao Brasil agora mesmo, non? Por ali cerquiña estuvemos. Bueno, a verdade é que dá gusto empezar así con un poquinho de marcha tamén. E ademais, hai que dicir que é unha banda moi nova. Vemos xente aquí, hai varias xeracións, pero xente moi nova. Sí, a banda, bueno, hoxe aquí tamén temos a banda da escola, que nos veñen a botar unha man. E sí, hai xente desde os 8 anos, pois hasta os... Bueno, hai algún xa maduriño de 30... Non digas que soy maduriño, eh? Maduriño, No, digo eu. Maduriño, Banda, maduriño. banda nova, porque de feito é a banda juvenil de Barro, pero banda que xa ten a súa historia, facedes un cuarto de século para o ano que ven, é así? Exactamente, para o ano cumplimos o 25 aniversario, temos o ano repleto de fechas importantes que vamos ter diferentes actuacións. E bueno, invitamos desde aquí a todo o mundo que veña as nosas actuacións, que van ser sorprendentes. Xa avisa, con que nos ide sorprender? Si aviso, si digo máis, xa deixe de ser sorpresa. Claro, sorpresa. Vai haber moitas cousas. Bueno, o primeiro sí que podo anuncialo xa. Temos un concerto día 30 de decembro que será a apertura do noso 25 aniversario, que contaremos ca colaboración da Coral Polifónica de aquí de Barro. Que maravilla. Sí, vai estar moi ben. Decías que xente madura de 30 e pico. Vamos a ver, Alberto. Ai. Haberá algún, ainda que sexa banda juvenil, creo que tedes un que está na banda dentro do comezo. Adrián, pode ser? Sí, Adrián, témolo aquí cerquiña. Onde está Adrián? A ver, Adrián, que vente con nos. Vente, Adrián, por aquí promedio. Un aplauso para Adrián, Acaba de ni non chamar- contaba con él. Con esto, non contaba con esto. Acaba de chamar xente madura aos de 30 e pico. Eu non sei que lle podemos dicir, porque isto... Eu xa estou acostumbrado porque como sempre me vacilan polo tema de ser o máis o veterano que non o maior ni moito menos, pero bueno, levo con moita dignidade, a verdade, sin problema. Así non pode ser. A verdade é que, bueno, hai que dicir que nesta comarca e en Barro concretamente hai moita tradición musical porque tamén hai outra banda, verdade, a cultural, que tamén hai xente con unha longa traxectoria, non é así? Sí, por sorte, ainda que somos un concello pequeno, pois somos un concello con moita historia musical e sobre todo pois que, como decía aí atrás, somos terra que colleitamos bo viño, pero tamén temos boa colleita de músicos, Sí, señor. Tamén Moi bons marcarlle unha músicos aperta. saíron de aquí de Barro, non? Sí, hai xente profesional que se dedica a isto da música. Bueno, aquí estamos facendo ese traballo de que a xente nova, pois un día de mañán poida vivir da música. Para iso estamos aquí. Pois eso, mandamos dende aquí un saúdo á banda cultural. Sí. E, por certo, preguntame outro día unha persoa que era un asturiano que viña de fora e me dicía por que hai tanto músico en Galicia? É polas bandas, non? Sen dúbida ninguna. As bandas é donde os músicos empezan a funcionar e despois fanse profesionales. Pero a banda é a cuna da música aquí en Galicia. A nosa canteira de músicos. Exactamente, xusto. Orgullo, dende logo, poder ir leválo polo mundo porque viaxase moito, non sei se é o voso caso que non só por esta comarca, senón que viaxades tamén que a música é a que vos leva fora. Pois sí, a verdade é que coa banda de Barro, por exemplo, tivemos a sorte de participar no certamen internacional de Valencia nun par de ocasións, tamén no de Aranda de Duero, e pois a verdade é que, bueno, somos un pouco as oficinas de turismo, somos a oficina ambulante de turismo do noso... Iso está ben, E levámoslo con moito orgullo, a verdade, é un orgullo pois levar o nome de Barro e a través da música, como non? Que maravilla, pois Moitísimas moitísimas grazas Alberto Adrián e a todos e a todas os das bandas juvenil de Barro, a canteira de músicos galegos. Que Lucía? sexa así por moito tempo. Bueno, moitísimas grazas. E dicir, empezamos con boa música, con moita enerxía, imos un minuto de publicidade, non volvemos de Quedemos contado. moita música. Volvemos agora, Son case as 5 menos 5 minutiños. Continuamos, como xa saben, en Barro, en directo neste Aquí Galicia, na que hoxe vimos celebrar esa primeira edición da Raxo Festa. Xa ven que hoxe festeiros son, e mira canta xente temos xa aquí. Sí. E xa ven, algún xa ven comido, Hai xente comendo aínda, pero algún xa ven comido. E nos dixemos, si a primeira Raxo Festa, ali se ten que plantar o Aquí Galicia. Por suposto. Hai que probar o raxo, Lucía. Home, hoxe non podemos marchar daqui sin probar o raxo. E tamén é certo que quen quede con ganas pode vir mañá, porque a festa é mañá, e hai moito preparado por aí.
Hoxe daremoslle un pequeno adianto, por suposto con moita música. Xa saben, empezamos con esa banda de música juvenil de aquí de Barro, con ese Tico que xa nos puso un poquinho as pilas. Con marcha brasileira, Lucía. E continuaremos con que? Con Orquestra Marbella, con la Oca Band, por suposto, música e baile tradicional, e temos tamén aí preparado baile de salón, un cha-cha-cha, que vai estar moi ben. Moita festa para esta tarde de decembro así de maravillosa, con 15 graus. Pero antes de todo iso, Lucía, situamos a xente, porque haberá xente que non coñeza Barro, para que coñeza esta vila. Damos un paseíño aí de man de Arianda Leis por aquí, por esta situación onde estamos. Perfecto, pois veña, Ari, dalle. Moi boas, compañeiros. Así é, a terra que acolle esta semana o Aquí Galicia é o Concello de Barro, un atractivo lugar que destaca polos seus espazos naturais e o seu moi ben coidado patrimonio. Non perdan detalle, porque aquí hai moitos recunchos por descubrir. Queren coñecer onde aparcou a caravana do Aquí Galicia? Pois póñanse cómodos, porque arrancamos. Atopámonos no Concello de Barro, na comarca de Pontevedra. 6 parroquias son as que conforman este municipio, que coa súa proximidade ao mar e as súas zonas de montaña fan deste un lugar especial. Tanto que así o confirman os seus viños, porque Barro é zona de viñedos e de moita festa. Se queren probar un bo albariño das Rías Baixas, xa saben onde achegarse. Un dos principais atractivos deste concello é o río Barosa. O Parque da Natureza é o espazo perfecto para admirar o contraste entre a auga, a pedra e o monte. Ao longo do noso percorrido pola beira do río, aproveitaremos para entrar nun destes muiños e coñecer a súa historia, a súa tradición e o seu funcionamento. Aproveitando a caída da auga, eran utilizados para moitas labores tradicionais. Os espazos verdes son nesta zona un auténtico privilexio. É de recoñecer o traballo que levan a cabo os comuneiros destes montes e o cariño co que os coidan. Atopamos nesta paisaxe diferentes construcións que conforman o patrimonio deste municipio. As máis destacadas son a igrexa románica de San Martiño de Agudelo, a Casa de Amor Ruibal ou o Pazo da Crega, tamén coñecido como Pazo de Santo Antoniño. Pero a xoia patrimonial de Barro é a ruta xacobea portuguesa ou camiño portugués, que atravesa de norte a sur este concello. Ao longo do camiño atoparémonos con símbolos que o identifican e visitaremos un albergue de peregrinos que se dirixen a Compostela. Agora que xa coñecen moitos dos recunchos que agocha este concello, desvelamos que o motivo principal que nos trae hoxe aquí é a Raxo Festa, a primeira festa gastronómica do Raxo en Barro. A nós xa se nos vai a boca a auga, e a vostedes. Queren coñecer cales son os segredos deste manxar? Pois queden con nós. Moito por ver o que nos queda hoxe no Aquí Galicia tamén. Pois sí, moitísimas gracias, Ariana. Nos temos que seguir visitando aquí sitios en Barro e agora mesmo, onde está a festa, Lucía? Onde está a festa? Isto sabe o mellor Bernardo Montaña. Sí. Seguro, mira. Creo seguro que comeza forte, eh? Sí, seguro que sí. Vai mirando. Empezamos forte correndo. Vou facer de xurado desta primeira Raxo Festa, Festa gastronómica do Barro Club de Fútbol. Pero antes, lembren que mes de Nadal, mes de decembro, o Aquí Galicia que sortea, non podería ser de outro xeito, unha cesta de Nadal completiña, por cortesía de Galicia Calidade. O teléfono un sábado máis, 988 9847 47 988 984747, chamadiñas en custe engadido, de tarificación normal, e unha longa e divertida tarde por diante para levar esa cestaxa de Nadal. Eu vou facer de xurado aproveitando a hora da merenda e algún que outro rezagado que aínda está estirando a sobremesa. Esta empanada se está chamando por min. Veremos ao longo do programa elaboración, tipos de receitas, pero imos o que imos empezar o grande, o noso. Que tal está o Raxo? Moi boas tardes. Pois está moi bon. Está bo? Moi bon. Ou está un pouco crudo, non? No, está no seu punto. ¿Sí? No seu punto. Vamos ver, Raxo Festa, que ao mesmo tempo coincide
co torneo interparroquial de fútbol que organizan aquí en Barro. É dicir, os veciños de risas, unha pachanga contra outros veciños, non? Como vai? Efectivamente. De que parroquia sodes? Da Portela. Da Portela, vos? Eu de Baliñas. Baliñas? De Barro. Barro? De Canai. De Canai? Agudelo. Agudelo, pero que estades unha representación de cada parroquia ou que? Somos todos ben levados, non hai problema. E de xogar de todas as idades os veciños ou hai un límite ou como vai a historia? A ver, contame, fai favor, Baliñas. No, isto calquer veciño pode xogar. Da igual que sea rapaz, que sea xubilao, que este casado, solteiro. Aquí, calquera que se apunte a facer un pouco de deporte, esta é unha festa pos veciños e non hai límites nin por abaixo nin por arriba. E antes e despois do partido, a repoñer forzas cun borraxo. Home, xa hai que aproveitar a situación, non? Xa que É un boviño, non? Home, eso non pode faltar. Hoxe temos aquí os nosos veciños de Moraima que nos poñen o baba e moi boviño. Moi ben. Bueno, Perde Canai, estades en forma? Sí, penso que sí, levamos 2 anos ganando o título e esperamos este ano volver a consolidalo e a ver, o importante é pasalo ben, bueno, a participar é nada máis, e depois mandarlle unhas tapiñas e un borraxe así do que hai e a pasalo ben. Un brindis, va un brindis aí pola Raxo Festa e polo torneo interparroquial de fútbol e por Balín, no, e por todas as parroquias de Barro, Bueno, a gozar e rivalidade sana, vale? Arriba Barro e arriba o Barro Club de Fútbol. Eu marcho para aquí. Vos continuade co programa, que a min xa me está chamando, esta empanada está gritando Bernardo, non escoitan? Podo probala? Veña, vai por vos, pero isto fora de cámara, Cando chamamos nós non escoita, pero cando chama empanada escoita ben, Ai, sí, ti dalle, Bernardo, ti dalle proba, despois iban a probar tamén nós, pero así xa nos vas contando. E claro que sí, arriba o Barro Club de Fútbol. Bueno, verdade. Bueno, xa estamos ben acompañados, temos os amigos da Orquestra Marbella por aquí no escenario, moi boas, benvidos. Moi boas tardes, Que tal, chicos. Cibra? Boas tardes, Moi Fran. ben, maravillosamente ben. Hai que dicir que non me prestar mellor, vamos, maravillosamente ben, porque levades un ano moi bo. A verdade é A que que sí, sí? foi un ano largo, porque foron cerca de 200 Ainda non fechas. rematou, Ainda non rematou. Bueno, estamos comezando temporada agora mesmo. La verdad que tamén decembro ben cargado de fechas, temos Sí. 14 fechas. Marbella sempre das que máis traballa. Pero ben, contentos. Despois iso é adiantaremos esas datas que aínda quedan neste 2016, como decía Cibran, case ou máis de 200 datas, moito traballo, e aínda tedes boa cara a final de ano, que eso é, Bueno, máis eso é ou moi menos. bo. E hoxe queremos e queredes enviar un saúdo especial a alguén. Fáltanos alguén hoxe aquí. A verdade é que si falta unha das nosas compañeiras, Tamara, que está enfermiña hoxe, ten fiebre, está en urgencia, así que por favor, un aplauso Piquiño. cariñoso para ela. E que mellore. Que se mellore, que se a mellore. veces, claro, é un ritmo moi tenso que a veces non dá tempo casi nin a ter gripe, verdade? Non se Non dá pode, tempo, non se pode. Bueno, o importante é iso, que sigan con moita festa, que Marbella siga aí estando nas verbenas galegas. Dixeche alrededor de case 200 actuacións. Sí, 200 actuacións, o verano foi onde máis se traballa, pero a verdade é que todos os meses Marbella traballa moito. Bueno, Gracias pues, a Dios traballa moito. Sí, señor. Que siga sendo así. E hoxe aquí tamén que xa vedes que cada vez chega máis xente aquí ao campo da festa, neste campo da festa que montamos hoxe aquí en Galicia en Barro, e eu creo que quere bailar a xente. Que ides facer? Pois vamos a empezar con un tema a ritmo de cumbia para todos os bailadores que se chama Por fin te encontré. Oi, pues veña, ibas en todo, A bailar Orquestra cumbia. Marbella. Si tú supieras que por ti me muero, yo te quiero, te quiero, te quiero, te quiero. Si tú supieras lo que te he esperado, que yo te amo, te amo, te amo, te amo. Y me dijeron que te vieron sola, ¿por qué tan sola? Suelta el pasado y déjame ser el que te enamora. Y me dijeron que te vieron sola, ¿por qué tan sola? Si tú a mi lado vas a tener al que más te adora. Dime por qué tan sola, sola y a estas horas sola y solo quiero saber de ti. Baila conmigo ahora, ahora y olvida a los demás. Soy tuyo, haz de mí lo que tú quieras. Tengo los sentimientos regla, que ha sido tan larga espera, y por fin estás soltera. Cuando tú me miras, yo te miro y me muero. Nadie te quiere como yo te quiero, debe como te puedo ver. Porque si me dejas, yo te llevaré al cielo. Haré canciones con amor sincero, seré tu suerte en este amanecer. Y por fin te encontré.
por fin te encontré, y por fin te encontré. Y me dijeron que te vieron sola, porque tan sola. Suelta el pasado y déjame ser el que te enamora. Y me dijeron que te vieron sola, porque tan sola. Si tú a mi lado vas a tener al que más te adora. Me tiro una mirada y me da que no para, y así no puedo. Me entrego y le digo yo que a mí va a innovar. Le suelto el freno, le tiro una mirada y me da que no para, y así no puedo. Me entrego y le digo yo que a mí va a innovar. Le suelto el freno. Cuando tú me miras, yo te miro y me muero. Nadie te quiere como yo te quiero, nadie te ve como te puedo ver. Porque si me dejas, yo te llevaré al cielo. Daré canciones con amor sincero, seré su sol en este amanecer. Y por fin te encontré, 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 y por fin te encontré. Fortes aplausos, Orquestra Marbella, moitísimas grazas. Imos seguir bailando con eles Que durante ritmazo. todo o programa, 3 horiñas polo menos. Imos Claro estar que sí. aquí. Hai xente bailón aquí, Viches? Aquí en Barro hai xente bailón. Empezamos con forza, Bueno, pois ainda lle queda moito. E ollo, Lucía, que hai xente que sabe as coreografías de Marbella, Logo ímolo ver. Eu vi a Temos xente aquí que sabe os bailes ese da Marbella. fenómeno fan tamén. Sí, bueno, ver despois. Que por certo, mira, que Mira, vayan... Lucía, que ainda non falamos desto, Ai, o Nadal. Que che parece? É que xa chegou o Nadal ao escenario de aquí Galicia, Mira que bonito barbudo. Voulle pitar un poquinho o bigote. Así queda ben. Sabías que este barbudo encolle? Como que encolle? Sí, é baixiño e é alto cando quere. Logo Sí? voucho enseñar. Sí. Ah, non sabía. Pois Sí, facémolo. sí, é un artistazo este. Bueno, como dicimos, chegou o Nadal aquí aquí Galicia e chegou o Nadal tamén porque pois as mesas das casas, porque a xente se vai ir empezando pois a poñer na mesa todo o que os polvoróns, todas estas cousas. A que sí? Sí, tipos polvorós na túa casa. Pois sí, E xamón tamén. tamén. Mira, todo- O sea, xente que todo poñe rico. xamón na casa e todas estas cousas. Está de sorte hoxe porque pode xogar con nós e levar para a súa casa unha cesta de Nadal cortesía de Galicia Calidade. Con produtos ricos galegos. Moi ricos. Moi ricos. Bueno, que teñen que facer? Pois xa o saben. Teñen que anotar este número, ou non anotar, sino chamar xa a ese número 988984747. Chamen durante todo o programa. Ao remate veremos pa onde vai esa cesta de Nadal por cortesía de Galicia Calidade, a ver que produtos máis ricos. Claro que sí, Lucía. Mira, se esa cesta Nadal vai cara a Santiago ou ven de Santiago cara abaixo, podémoslo mandar polo camiño portugués, porque pasa por xusto aquí? aquí o carón. Sí, sí. Ai, pois sí. Mira, eu ese non o coñezo moito, Podíamos ir ver de que por onde discorre. Veña, pois imos dar unha volta polo camiño portugués. Hoxe imos descubrir os segredos do camiño portugués que pasa por Barro. Vinde con nós. Esta é a cuarta etapa do camiño desde Tui a Santiago. Ten uns 21 kilómetros e por Barro discurre por uns 5 kilómetros aproximadamente. E entra por aquí, pola Parroquia da Portela, el Lombo da Maceira. E aquí está documentada a Vía 19, que era a autopista máis importante dos romanos. Sae á altura de Barosa, na carretera de Santiago. Recibimos a todos os que veñen a Barro, pero os peregrinos de unha forma especial. Fixemos unha promesa e estámoslo facendo. En un par de días espero acabar. Esperamos. Pero vamos mirando tamén, a ver. Compensa moito, sí. As vistas e por onde vamos pasando compensa. Ok, bueno camino. Esta é a zona de San Amaro. Como vedes, esta é unha capeliña moi sencilliña, animada aos seus flancos por motivos ornamentais da zoa, como son as pirámides e as bolas de pedra. O camiño portugués é a segunda ruta máis demandada despois do camiño francés. Esta vía puxose en valor alá polo século XII. Peregrinaron moita xente importante, relevante de Portugal, como Sancho II, a devota Santa Isabel e don Manuel o Afortunado, fixeron este camiño. Este cruceiro ten singular beleza porque figura Santiago Apóstol
hacia o norte, Cristo hacia o naciente. Vámonos a encontrar tamén moi prontiño con o cruceiro de Soutelo, e prácticamente son os únicos que están no camiño portugués no paso por o concello de Barro. Contamos con un albergue para os peregrinos importante, que si queredes, vamos a velo. Isto era unha escola unitaria. No ano 2004 restaurouse. Cada día pois tratamos con xente diferente de todas partes do mundo. Cando máis traballamos no verán, evidentemente, a partir da Semana Santa e ata o mes de outubro. Pintamos este mapa, cada un empezou a poñer a súa cidade e tal, e, bueno, pois pareceunos bonito como queda. A maior parte da xente falanos en inglés. Se fai unha pequena familia aquí cada día, é do máis gratificante deste traballo. Eu sigo aquí no meu albergue e vou camiño a todos, como se suele decir aquí no ambiente peregrino. Únense aquí os ríos o Santa Susana, o Lourido e o Areal. Estas augas que se van por aquí van a acabar no río Umia. Hai unha lenda que di que por aquí peregrinaron, polo siglo XII, máis ou menos, tres santos, que era San Breixo, San Martiño e San Andrés. Xa coñecedes un pouquiño mellor o camiño portugués no tramo que pasa por Barro. Vinde cando que irades. Pois así dá gusto, eh? Mira, a volta para Santiago e irei camiñando. Xa. un cachiño. Claro, o coche, no, pero é algo que teño pensado. Algún día facer o camiño portugués, que ese camiño sin me falta por facer. Sí, pois mira, temos que... É verdade, porque para Portugal nos imos moito tamén. Entón, pois, a mellor podemos facer o camiño de volta así. Claro que sí, Lucía. Agora, de momento, que imos é avisar a alguén para que suba ao escenario e se nos sume a este camiño. Pois sí, porque ademais estamos de estrea na Televisión de Galicia. Quedan uns días de nada, pero imos chamar a súa protagonista, a protagonista de Dalia, a modista María Mera. Aplauso para María. Forte aplauso. Benvida, María. Pase para aquí pro medio, por favor. Boas tardes, María. Como estamos? Moi ben. E agora contigo aquí arriba moito mellor. Vexo que hai animación, Hai animación por aquí en Barro, que ainda non viñera nunca por aquí, estou encantada. Pero bicho que ambiente, Mira, a xente ademais baila moito. Nos gusta nos cando baila a xente. Bueno, e ademais o que temos é que contarlle, bueno, que estamos, como digo, de estrea na Televisión de Galicia, estamos todos desexando xa coñecer un pouco máis a Dalia, a ver en que consiste, porque a historia ten tela. Non sei que nos poderás contar ti un pouquiño, xo. A ver, pouca cousa vos podo contar, porque o que quero é que vexade a serie. E ademais son só 4 capítulos, así que hai que aproveitalos. O que podo dicir é que é unha miniserie, pois eso, que consta de 4 capítulos. Hai trama de misterio, de intriga, de amor, de amizade. Hai tramas preciosas que enganchan. Nada máis que vexan o primeiro capítulo, xa van querer ver o segundo. Pois aquí imos estar todo Nadal pendientes de Dalia. Exacto, porque a máis coinciden as datas de Nadal, aí ca mantiña no sofá. Vai ser perfecto. Que máis podemos pedir? Pero ti xa levas moito tempo pendiente de Dalia, non? Moito tempo. Bueno, moito, a ver, un ano concretamente. Un ano. Sí. Bueno, a ver, que ande despistado na casa. Hai que contarlle de que Dalia estamos a falar non en este caso a protagonista desta miniserie, senón pois da nena de María, que así se chama, que está fermosísima, non? Un aniño. Que vou dicir eu, Que vou dicir eu? Oye, estábamos vendo desde a casa, o Pois mellor. posiblemente si, así que vou dicir, hola Dalia. A ver, Dalia, non me mandar mico. Ainda que non sei, porque ás veces cando me ve na tele, agora que xa controla moito, vai correndo hacia a tele, quere collerme, e claro, aí hai un debate que ainda non ten. Ainda di, a mami non a podo coller dende aquí. Cando está mami, que se quite o resto, entón ás veces temos un conflito, temos que dicir, bueno, pois, que por moito tempo sigas disfrutando de ela, porque é unha sí. maravilla, e ademais tamén en certo xeito un homenaxe, non pode facer ser tía protagonista de Dalia modista con nome desa nena. Pois claro que sí, ao final iba a ter outro nome, pero mira, finalmente, ademais hai uns fíos no mundo da costura que moitas señoras seguro que daqui seguro que coñecen, hai uns fíos moi coñecidos que se chaman Dalia. E entón, pois tamén ven un pouco por aí a historia. María, imos ver xa imaxes adiantos do que será esta serie, esta miniserie que arrancará pois dentro dos lunes en Televisión de Galicia. Exacto, o 19. O 19. A ver, que podemos ver por aí? Pois mira, moita moda, moito estilismo, non? Hombre, eso sí.
Eso hai que dicir que iba, bueno, guapísima por suposto como sempre, pero que o estilismo, o vestiario adaptado perfectamente á época, non? Os anos 50. O estilismo, como podedes ver, é dos anos 50, que a verdad favorecía un montón, Sí. E eu a veces digo, deberíamos vestir como naquela época, porque tanto os homes como as mulleres, sobre as mulleres nos facían unhas curvas. Claro, aquí, unha cinturilla, Mirade que eu aí estaba, acababa de dar 5 meses de dar a luz. Pero Oye, favorecen os 50, favorecen. Favorecen. Moi ben. Hasta o posparto favorece. Pois mira, Que sí, algo que que sí. aprendemos. Favorece, de verdad. Pues, Pero bueno. Ainda que só sexa por eso, por ver eses estilismos que son unha maravilla os que vas levar ti neses 4 capítulos da serie, porque a quen lle guste a moda tamén pode traerlle un pouco lembranzas, non? Destas costuras que se facían na Sí. casa, de como se facían eses vestidos. Sí, e sobre todo ese tamén mundo feminino, non? Porque a verdade é que o que quería tamén resaltar é que esta é unha serie onde hai maioritariamente o reparto feminino, que temos que estar moi orgullosos disto, tanto no equipo artístico como no técnico. Moi ben, E claro que entón, sí. Pois e logo ademais que tamén hai que dicir que é ambientada nos anos 50, pero non reflexa pois os anos 50 de Galicia como se vivían naqueles tempos. Queremos dar un pouco unha historia, é como un conto, algo bonito, non queremos reflexar o sufrimento daquela época en que se vivía. María, mira, xa que me falas do reparto, xa que me falas do equipo artístico, do elenco, por que non chamas os teus compañeiros? É que hoxe vin acompañada. Ai, que ben, pues pois veña. acompañada, vin, Pues tenemos que traer, a ver, chamámolos. Presento, María Roja. María Roja para arriba. Cristina Un Collazo. aplauso grande para María. Joan Fornia. Para Cristina, para Joan. Víndenos por aquí, vente Joan. Sí, pero Por aquí, Joan, ven por acá. Joan, sí, colocadevos polo medio, que así imos falando todos tamén. Moi ben. Oes, que tal esta experiencia? Que tal? Que imos ver pronto nas pantallas? Bueno, pues como dicía un pouco María, eu penso que hai moitas historias moi bonitas, moita intriga, amor, é un traballo feito con moito cariño e temos moitas ganas de velos a todos. Sí, señor. Esperamos que lle gusta a todo o mundo e nada, quedan uns días nada máis. Xa, ahora non ves con estilismo dos 50, No, isto veño da casa, así, tal cual. O sea que... Sí, señor. Bueno, para vos, vou meter polo medio porque creo que aquí non hai micro, vale, pois así xa me poño para vos que supón poder estar nesta miniserie que temos todos tanta expectación, estamos desexando vela e ademais cun elenco tan magnífico, non? Pois sí, é certo, para min é a primeira experiencia nunha serie televisiva. Traballei no teatro, pero na televisión nunca, entón estou moi emocionada e con ganas xa de ver o resultado, que non aguanto máis. E, bueno... Ata o 19, queda pouco, 2 semaniñas, e para ti, que me dis, María? Bueno, eu teño un pouquiño máis de experiencia que Cristina, pero pouco máis, tamén case todo o traballo que fago é no teatro, así que vernos aquí na pequena pantalla creo que vai ser algo bonito para todas. Se estades máis nerviosos vos, se estamos todos os que estamos desexando velo xa na televisión de Galicia, como ben dicimos, empeza o 19, este luns non o que ven, estaremos aí ben pendentes pola noite e durante 4 luns seguidos, supoño que vai ser. Exacto. Imos estar aí vendo durante todo este Nadal, pues ambientando aí nos anos 50 Dalia a modista. Claro que sí, todos pegados os luns a pantalla a partir do 19 de decembro, que nos ides ter todo o Nadal ali pendientes. Home, claro. Pero este luns Aínda non. Aínda non. Non, este luns hai Pazo de Familia. Este luns temos Pazo de Familia, non? non? Hai que ver Pazo de Familia. E Imos logo pro seguinte xa non, xa imos nós. Pois imos ver o que imos ver este luns, Pazo de Familia. Que faz aquí? Pensei que necesitarías axuda. Equivocácheste. Tua nai era a miña mellor amiga. E como é que non te coñezo nin oín falar de ti? De repente adiantamos a serie que imos ter no Nadal Dalia a modista e agora xa temos pandereteiras. Exactamente, temos aquí a representación que Elena Ubiña estaba falando agora con ela que dicía oye, pero entón o nome do grupo de onde ven? Dinos ti entón, Elena, moi boa. O nome do grupo ven daqui tamén o colexo tamén se chama Amor Ruibal. Entón decidistes poñerlle tamén ao grupo ese mesmo nome, unha homenaxe, non? Sí, porque o grupo comenzou sendo unha iniciativa dun grupo de pais de alumnos daqui do colexio. Empezou con eles sendo unha actividade extraescolar. Bueno, pouquiño a pouco foi se convertendo nunha entidade privada xa. Pouquiño a pouco, 33 anos, 33 anos, foi creado no 1983. Sí, e dali a 3 anos foi cando xa se separou, que é dicir, do colexio, perdón, e se montou como unha entidade privada, sí. Falábamos antes da canteira de músicos que fan as bandas e tamén as agrupacións tradicionais. Cantos músicos harían xa nestes 33 anos? Pois moitos, non? Componentes hai ahora mismo 45 componentes de idades entre os 4 anos hasta os 60 e tantos. Os 60 e tantos. Esa terceira adolescencia, non? Exacto, exacto. Ois, que tal se leva a xente máis nova coa xente de 60 e tantos? Ben, hai moi boa conexión entre eles, sí, moi ben. Bueno, temos o grupo dos pequeniños, o grupo dos medianos, o grupo dos maiores, pero bueno, moi ben, se leva moi ben.
Claro que sí, Elena. Sempre lle digo a xente das cidades, aos pequeniños, que se arrimen os maiores, que así aprendemos todos uns dos outros. Pois é o xeito máis natural de aprender, seguro que moitos dos pequenos de aquí aprenderon dos que máis tempo levaban, non? Si. E ademais tamén viaxades, non? Algúnha vez marchastes por aí tamén fora de Galicia? Sí, mira, porque parte do obxectivo relacionarnos con outros grupos, con outras culturas, vale? E entonces pues viaxamos mismo na xeografía daqui de Galicia, pero tamén fora. Sí, por Ibiza, por Cáceres, por Barcelona. Que maravilla. Que ven eles Vou da agarrar unha nosa pandeireta danza e do noso baile? Perdón, que vos din eles da nosa danza, do noso baile? Conécelo ou non? Triunfa. Teño que dicir que a gaita galega fora de Galicia triunfa. Claro que sí. Sí, sí. Para non, moitas gracias. Mira que ven, así que Elena, levando por aí. Pois toma posición porque vos queremos escoitar xa. Digo xa o nome da canción. Aí está, sí, sí. Mira, vamos a bailar unha peza, unha ribeirana de San Vicente de Oitabén. Teño que dicir unha cousa, que hoxe é a primeira vez que a bailamos, vale? Vamos a estrenar para todo o público. Estupendo. Pois moitísimas grazas, é un placer para nós. É un placer e unha primicia, Lucía. Aí está, gracias, Gracias, Elena. Oye, pois así me gusta. Primeira vez no Por aquí vez Galicia. primeira, en primicia. Aí vamos. Grupo de danzas Amor Ruibal. O carballo da Portela ten dúas velas ao ben e alegrai o rapariz que o carballo gozoe. Ai, a la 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 la. Viva, viva noso bando, o noso bando bendiño. Viva, viva noso bando, que él era pequeniño. Ai, a la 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 la. Apártate bello, déixame pasar. San Vicente non ten agua, si non ten eu llamarei, coa llama das persoas, San Vicente rezarei. Ai, a la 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 la. Polo mar abaixo vai, polo mar de redondela, polo mar abaixo vai, que no corazón me leva. Ai, a la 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 la. Apártate bello, déixame pasar, o de modo bello, non quero apartar, que o mentireiro que me dixo onte que había gaiteiro. Bola e vai a cola embaixo, bola e vai a luz do día, bola e vai a teus amores con que deu a divertía. Ai, a la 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 la. Carabullos, carabullos, carabullos todos juntos, señores bailadores acabaron ellos juntos. Ai, a la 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 la. Apártate bello, déixame pasar, o de modo bello, non quero apartar, que o mentireiro que me dixo onte que había gaiteiro. Fortes aplausos, moitísimas grazas. Maravilloso. Amor Ruibal. Oye, pois para ser a primeira vez, fixérono de maravilla. Se non o dixera non se notaba, Nada, fixérono estupendo. Despois teñen preparado tamén outra máis. Claro que sí. Despois quero falar eu cas señoras que lle estaban dando aí a pandeireta. Vale, pois nada, logo Despois falamos quero falar con eu elas. con elas. Por certo que se saben que temos aí esas redes sociais ben activas. Temos o Facebook, o Twitter tamén, esa páxina web a que poden mandar fotiños ou o que queiran. Aquí galicia.tv. E xa temos aí un aviso, como digo eu. Xa nos mandan un aviso para hoxe pola noite na Coruña, no Palacio da Ópera, ás 8 da tarde, creo,
esa gala de Alcemos a Voz contra a SIDA. Ali estarán Pili Pampín, Susana Seivane, entre outros, e pois unha gala para colaborar pois precisamente con este problema que temos con esta lacra, o VIH. Por supuesto que sí. Bueno, xa sabe que van a estar aí unha chea de artistas de xeito solidario. Nos convidámonos no Palacio da Ópera da Coruña ás 8 da tarde. Oxe, Oxe mesmo, a xente que este na Coruña ou preto da Coruña, ali poden entrar por 10 euros entrada. Bueno, pues aí queda esa mensaxe. Seguiremos dándolle mensaxes máis tardes que nos van chegando en directo. Que, por certo, isto tamén é terra de ríos. Porque eu dicía, a comarca de Pontevedra, bueno, tamén hai bastantes ríos e podemos ir facendo un percorrido por Pois, Lucía, acabamos de escoitar unha ribeirana, así que Exactamente. podémonos ir polo río Barosa. Queres? Veña, aí Imos. Benvidos ao Concello de Barro, convídovos a facer un percorrido aquí por Barosa, polas beiras deste río. Estamos no Parque Natural da Ría Barosa, donde o que destaca sobre todo son as cascadas que estades vendo detrás e os muiños que están caendo a un lado e a outro do río Barosa. Nace aquí arriba, nos altos do Acibal, e aquí a 1 kilómetro de aquí onde nos atopamos agora, por desemboca no río Areal, que é un bebedor do río Umia. Isto todo forma parte da cunca do Umia. As cascadas estas do río Barosa teñen uns 200 metros desde que empezan na parte alta hasta aquí a parte máis baixa, ten unha caída duns entre 30 e 40 metros. Ten dúas ringleiras, dúas rías de muiños, en total son 17, uns que van por unha ribeira do río e outros, de aquí abaixo que vedes agora, que van por outra ribeira do río. Temos unha gran concentración de muiños, iso é a prova de que a partir do século XII, XIII, pois hai unha gran capacidade de produción de cereais que despois se potencia tamén no século XVI, XVII, coa chegada das plantacións de millo. Este lugar que tedes aquí ao lado chamase a Maquieira, que ven da maquía, que era a parte que tiñan que pagar os que utilizaban o muiño por poder moer. Hai a posibilidade de poder bañarse aquí. De feito, hai unha serie de pozas que fixo a auga e que no verán pois teñen auga un poquinho máis quente. Eu recordo de pequeno que nos metíamos nelas. Poza da Moura, por exemplo, que está aí. É un sitio para disfrutar. A rehabilitación, sin dúbida, permitiu acceder mellor a cada un dos muiños e, por lo tanto, disfrutar máis metidos no medio da paisaxe. Estamos na parte media de Barosa, carai que a parte de arriba, pois hai un par de sendeiros que podemos transitar pois entre os muiños. Vir a disfrutalo aquí non é só para os de aquí de Barro, non? Ven moitísima xente de moitos sitios a disfrutar desto durante o día, veñen aquí a comer e tal. Entre eles aquí o Camiño de Santiago pasa por aquí pola beira e ven xente, bueno, fai un alto no camiño, ven a veces a xantar aquí. Como vedes, a recuperación non é só dos muiños, tamén se intenta recuperar un pouco a vegetación de ribeira, ao lado do río, moita laurisilva, loureiros, acibeiros, os carballos tamén que hai, por recuperar aquí isto colla o esplendor que eu recordo de cando era novo. Remata aquí o percorrido polo río Barosa, e espero que vos gustase moito e que veñades a visitarnos cando queirades. Pois teremos que ir mollar os pés aí ao río Barosa, Lucía. No verán, mellor.
Bueno, mira, si temos aquí un verán xa en decembro casi. A verdade é que si hoxe creo que hai como 15 graus, estamos encantados, verdad? Nos veñamos preparados con abrigos e todo, pero, oye, mira, xa vai botando unhas pezas a sobra, eh? Claro que sí. O que temos que estar preparados, tedes que estar preparados para adiantarnos algo. A ver, que imos ver? Ai, que moito preguntades, Home, claro, Queremos saber. Que son 4 capítulos, mira. Mira, por exemplo, a idea principal, a protagonista que é Dalia, que a leva a chegar a Prestedo, que así a vila onde Prestedo, chega ela? sí. Vale, que é o que a leva ali? Pois mira, Dalia vive nun pobo con súa nai, nunha cidade. Ela é modista, as dúas modistas, fan de costureiras, fan de todo porque teñen que sacar a vida adiante, entón fan un pouco de todo. Un mal día daña a noticia que morre súa nai, ela pensa que morreu por uns motivos, pero atopa unhas cartas. Estamos vendo aí algunha as imaxe, exactamente, para que a xente se vaya facendo un pouco a idea de como esa chegada de Dalia. Ela atopa unhas cartas que lle fan pensar que quizáis súa nai non morreu polo que ela pensaba. De feito, ela sentes un pouco culpable por esa morte, entón aférrase a esa idea e di, vou a Prestedo, onde me din estas cartas que ali algo pasa, que facía a miña nai por alá, en que tempos que eu non sabía nada disto, e vai Dalia a Prestedo e alá pasa de todo. Bueno, pero algo xa soltaches, algo xa sabemos. Algo xa soltei. Vale. Soltei algo. Entón algo de intriga imos ter. Moita intriga, misterio, vale. Amor por aí. Moito amor por algo este de lado, amor. por ali tamén. A ti tamén tes amor na serie? Amor por aí. Desamor, bueno, un pouquiño de todo, creo. E amizade tamén. Moi ben. Unha trama de amizade moi Pero hai amor linda. tamén por este lado, Sí, tamén. Amor por todos lados. Ai, entón temos que estar atentos aí as parelliñas Ai, e sí, as cousas. Parellas e desparellas hai moitas. Eu xa estaba intentando adivinar aquí como iba a cousa. En parella, empezas a parellar xa. No. Terémolo que ver na Hai serie. que velo, Por hai que certo, velo. Bueno, ademais xa sabemos. destes 4 artistazos, haberá máis xente como Manuel San Martín, como Luisa Merelas, como Susana San Pedro, David pois un- Seijo, Bueno, hai un elenco grandísimo, hai que dicilo que tamén, bueno, no noso audiovisual, no audiovisual galego temos a xente moi boa e ímolo demostrar neses 4 capítulos. Pois claro que sí, Claro que sí. Así que A o estrela- 19 hai que velo. Ollo, claro, a estrela é o 19, pero facedes unha preestrea destas de Ai. alfombra vermella e esas cousas, Claro, non? sabes que nos encanta o noso postureo un montón, eh? A nos tamén, De que, por certo, viredes o día 15, o xoves 15, facemos unha preestrea así para a xente do audiovisual e se alguén se quer acercar por ali, tamén firmamos uns Onde? Para autógrafos. dicilo, porque mire, xa que ao mellor están vendo e andan no, por... claro que sí, no Sí. Auditorio a Banca, son Moi as ben. 7:30 da tarde. Conta comigo ali, non sei si Lucía, porque Lucía ese día ten outra cousa. É que ten Lucía logo. É como aniversario, cumpro anos ese día, pero bueno, que sempre hai que estar aí apoiando o audiovisual, non hai problema. É un momento precioso para celebralo, eh? Celebramos con alfombra entón. vermella e todo, Aquí eh? estaremos, parabéns por adiantado, Lucía. Gracias. Bernardo, ti te anotas a vir a preestrea con nós? Se hai pinchos vou, contade comigo, María, non hai problema. Hai pinchos, hai, ti vente que hai dali comida a fartar. Bueno, pois ali De estarei verdad. este xoves, claro que sí, apoiando Dalia a modista. Por certo, falando de pinchos, falando de papar que o noso, lembren que hoxe o Aquí Galicia Dende Barro está a sortear unha cestaza de Nadal ben completa que pode ir para as súas casas. Como? Pois chamando 988 9847 47 988 984747. Estamos en directo na televisión de Galicia, pasan 2 minutiños das 5:30 e aínda teñen case 2 horas por diante para seguir participando. Que teño na man? Pois teño o cartel dunha iniciativa ben fermosa. Están a celebrar, ademais da Raxo Festa na súa primeira edición, o 4º campeonato interparroquial de fútbol. Por interparroquial, que entendemos? Por favor, Alex, mándalle aquí un primeiro plano a este mapa do Concello de Barro onde están representadas as súas 6 parroquias e o que están facendo esta fin de semana é botar unhas pachangas de risas, ou non é así? Entre veciños, entre amigos. Aquí temos unha representación de algúns dos equipos que representan as parroquias, non todos, outros sairán directamente á hora do partido, outros están xogando agora mesmo, non é así, pero temos os que se enfrontaron hai nada, ás 4 da tarde, non? O Curro e a Portela. Quen gañou? Curro. Que enchido o contas? Hombre, A que onde ven? 2-0. Vostede xogou? Non, eu son o entrenador. Ai, o míster. O míster, bueno. 2-0. 2-0. Que pasou logo a Portela? Nada, o Curro superounos en 2 xogadas. Chegamos máis á portería que eles, pero tuveron a suerte de chegar e marcar. Bueno, pero tranquilidade, porque despois desta primeira ronda, tanto Curro como Portela a quen se vai enfrontar. Eles están frescos como leitugas, mirade por aí. Contra Perde Canai, que son os máis numerosos porque aínda non xogaron, non, míster? Claro, claro. Pero o total van a perder igual. Ui, pero ves moi forte, míster. Sí. É que chegoulle ben con ganar o ano pasado. Cal é o premio? Hai premio? Hombre, hai que trofeos, hai copas. Ai, que ben luciría
aí en Curro na vitrina o trofeo, Xa temos unha. Ah, e vos? Nós dúas. E vos? E nós ninguna. Ai, Portela, hai que... Pois este ano Portela podería, non? A ver, vexo yo algo máis fácil este ano porque teñen máis xente. Penso que van ter algunha opción máis, pero bueno, vamos a intentar poñer difícil. Estou falando con Emmanuel, que é o seleccionador do PER de Canai. Preséntame o teu equipo. Quen temos por aquí? A ver, están en forma ou non? Sí, están bastante en forma. Hai algún que leva tempo sin xogar, pero bueno, notase algo na barriga algún, pero bueno, é normal nestas pachangas. O bonito é eso, ver xente que non xoga ao fútbol habitualmente. Nada, pasalo ben, despois mandarlle algo de raxo ali todos xuntos, facer unha pequena festa da nosa parroquia, e nada máis. Saiban que o encontro deportivo está tendo lugar a menos dun kilometriño daqui, no campo de fútbol do Outeiro. Cuarta edición e que dure por moitos anos máis, Emma. Esperemos que sí, que o manteñan por moitos anos máis. Ah, por certo, mañá gran final ás 6 da tarde. Sí, ás 6, esperemos estar na final. Non vos vou pedir unha porra, claro, porque efectivamente é algo que rebatirlle aí, Curro. Bueno, casi, pero espero que ganen a Portela. Non xa lle ganamos a Portela, eles teñen que ganarlle. Moi ben, moi ben. Aí falou este home, a experiencia é un grao, Emma. Hai moito que aprender aínda, Xogou unha. Manolo, vostede é un grande. Manolo, era non? Sí. É un grande vostede. Eu creo que sí. Cantos anos leva entrenando os rapaces? Bueno, de entrenador, entrenei a veteranos, entrenei a varios equipos, e bueno, un pouquiño dedicado ao fútbol, encántame. Bueno, él está solo, pero a nosa esperanza está depositada en Portela, con permiso, Vamos a por todas ou que? Vamos. A ver, temos a oportunidade de poder remontar, se ganamos ahora o seguinte encuentro, a ver se hai suerte. Bueno. Sorte a todos, graciñas por achegarvos ata aquí ata a Praza do Viño para entrar en directo no Aquí Galicia, e que gaño mellor. Iso vamos facer, din, iso vamos facer. Bueno, veña, arriba todas as parroquias de Barro, para que ninguén se cele. No, Lucía, todas, claro que sí, fortes aplausos para todos eles, claro que sí. Claro que sí, un aplauso Claro forte. que sí, pois sí, porque ademais son moitos e temos unha gran representación de todas esas parroquias de Barro aquí nesta praza, porque mira canta xente veu hoxe, Pois sí, moitísima xente. Encántame cando se di que gane o mellor. Pois Porque claro. é un desexo, pero non pasa ás veces. Bueno, a veces non, é Ás verdade. veces empatan, Pero Lucía, é bueno, o que hai. Bueno, eu non entendo moito disto. O que sí temos é moita xente con ganas de festa. E para iso temos no escenario a La Ocabán, que están por aquí. Con permiso, métome polo medio. Moi boas tardes. Un aplauso para eles. Aplauso para La Ocabán. Bueno, Sara King, xa os temos aquí. Oye, que guapos ven, bichos, así como Ben de elegantes, gala. parece xa que estamos en fin de ano. Gracias. É que xa van quentando motores porque non queda nada, casi para o Nadal, para o fin de ano, que vos xa tedes aí actuacións pechadas. Están as portas, fin de ano, están as portas e o ano, Casi tamén. casi que tamén, non? Bueno, é importante porque estades iniciando xa a nova tempada, xa con esa mirada posta no 2017, pero é certo que este ano pasado foi moi bo. Tuvestes moitas actuacións. Sí, a verdade que foi un ano intenso, pero gratificante, moi gratificante, sí. Sí, moi ben, a verdade que moi ben. E con novas incorporacións, Pois sí. Juan? Moi boas tardes. Buenas tardes. Que tal? No, despois podes falar para o micro. Ok. Te vi poniéndome el micro. Como te recibiron esta xente de La Ocabán? Muy bien, los de la Ocabán muy bien, la gente de Pontevedra también muy bien. Estoy contenta. Sabes que ves para unha orquestra que fai moitísima festa, non? Lo sé. Que non paran de saltar e de bailar. Lo sé. Lo estoy poniendo a prueba, de hecho. É un reto tamén para ela. Bueno, ven de Cádiz, non me equivoco, verdad? De Cádiz. Que tal en Galicia? Porque levas pouquiño aquí. Me dijeron que el tiempo era malísimo, pero por ahora yo no lo he visto mal. Así me gusta, rompendo esos mitos Claro, que de verdad. nos de vez en cando enganamos a xente e dicimos aquí chove moito para que non se nos sature isto A de xente. mí no me ha llovido aún, de hecho. Pois non te preocupes, choverá. Pero bueno, caso que eso, que estés a gusto, que disfrutes tamén de Galicia e que veñas para quedar, que eso tamén é importante, non traer xente e que quede ben a gusto aquí tamén nas nosas orquestras. Estupendamente, por ahora estupendamente. Dentro de un mes, si me pregunta, quizá... Pero por ahora estupendamente. Seguro que te van tratar estupendamente estes homes. Por certo, ben preparada para a marcha, xa avisaron que vos tedes moita festa. Sí, a verdade é que sobralle marcha. Eu penso que con ela vamos a ganar moitísimo. Verdade Pois que sí. o que imos facer é empezar bailando xa no Aquí Galicia. Tendes aí un temiña preparado, verdade? Sí, un merengue que cantamos entre os dous, entre Sara máis eu. Sí. Échame a mí la culpa. Ai, pois bota llantón a él. Vale. Aí estamos, xa temos no escenario para bailar a La Ocabán. A bailar merengue.
Sabes mejor que nadie que me fallaste, que lo que prometiste se te olvidó. Sabes a ciencia cierta que me engañaste, aunque nadie te amara igual que yo. Llena estoy de razones para despreciarte, y sin embargo quiero que seas feliz, que allá en el otro mundo, en vez de infierno, encuentres gloria, y que una nube de tu memoria me borre a mí. Que allá en el otro mundo, en vez de infierno, encuentres gloria, y que una nube de tu memoria me borre a mí. dile al que te pregunte que no te quise, dile que te engañaba, que fui lo peor. Échame a mí la culpa de lo que pasé, Cúbrete tú la espalda con mi dolor, que allá en el otro mundo, en vez de infierno, encuentres gloria, y que una nube de tu memoria me borre a mí. Que allá en el otro mundo, en vez de infierno, encuentres gloria, y que una nube de tu memoria me borre a mí. Que allá en el otro mundo, en vez de infierno, encuentres gloria, encuentres gloria. y me borre a mí. En el otro mundo, encuentres gloria, memoria me borre a mí. Fuertes aplausos para la Oca Band. Despois seguiremos bailando con eles, por suposto. Sí que viña preparada para a festa e para a marcha, Notouse, verdad? Xo demostrou. Bueno, pues despois vai no demostrar aínda máis, porque teñen aí 4 tremiñas preparados moi bos. E bailaremos máis con eles. Lucía, sabías unha cousa? Que Que? aquí en Barro, os comuneiros, a xente da comunidade de Montes, non para de traballar e fan moitísimas actividades. Pois non o sabía, verdade? Pois a nos non lo comentaron e quixemos aprender un pouco máis disto. Ai, bueno, pois mira, vamos a min tamén. Imos cos comuneiros. Benvidos ao Concello de Barro. Hoxe imos a explicar para que sirven as comunidades de montes e que usos se lle dan aos mesmos. A comunidade de montes nacen aproximadamente nos anos 80, cando os montes volven aos veciños e os administran, disfrutan deles e tratan de conservalos e repoblalos e sacarlle toda a finalidade que poidan para, con esos ingresos, pois revertilos na mesma parroquia ou en cousas sociales. En Barro hai 6 comunidades de montes, desde unhas moi grandes hasta outras máis pequenas. Unhas teñen unha cantidade de hectáreas de monte clasificado alrededor das 500 hectáreas ou máis, e outras pois están polas 100 ou polas 50 ou menos. I've tried to cut these corners, try to take the easy way out. I kept
A maior parte dos ingresos da comunidade vanse en mantenimento do monte, é dicir, repoblacións, limpiezas, apertura de viales, todo referido ao monte. Hai comunidades que fixeron traídas de agua, hai outras que colaboran co Concello e manteñen os montes limpios, e outras, como a de Curro, pois que ten un complexo deportivo para beneficio de todos os seus veciños. Atopádesvos ahora mismo no complexo lúdico social da Comunidade de Montes de Curro e xurdiu dunha expropiación que tivemos fai uns anos e que consideramos que a mellor forma de investir esos cartos foi neste complexo que podedes ver ao meu redor. Foi unha forma de realmente reconvertir esta zona que era algo sin explotar e sin unha finalidade a convertirlo realmente en algo que ahora podemos ver e podemos comprobar que é para o uso e disfrute dos veciños. Temos distintas instalacións deportivas, desde o campo de fútbol no que nos atopamos ahora mismo, están os nenos disfrutando, pistas de tenis, campo de petanca, que é un deporte que estamos intentando fomentar, deporte tradicional, e tamén temos uns espacios dedicados tanto temas dos nenos, un parque infantil, como os maiores con seus parques biosaludables. Ademais de todo isto, temos un centro social na parte de baixa das instalacións, no cal realizamos cursos, conferencias e o noso lugar de traballo en lugar de reunións. Pois aquí estamos na última obra que fixemos este ano, unha área que dedicamos á zona de merendeiro, unha zona de barbacoa, e o que buscamos con esta obra é ampliarse ao complexo que temos e realmente podo asegurar que non vai ser a última fase de desarrollo que temos agora mesmo. Estas cousas son as que valen a pena. Ao fin de contas estamos todos xuntos aquí, toda a xente que queira vir. É unha maneira de xuntar os veciños. Moi contentos. Fixeron aquí unha labor moi boa. A todos moi ben. Vin nunha semana. Os 5 días, dei 13 voltas cada día. Cada café 2 kilos, para que me subir o vestido para a festa. Reúnese aquí a xente, os rapaces veñen a xogar, veñen as nais, os avós, observando a natureza. Estamos aquí no medio, un espazo aberto, é moi bonito, é moi saudable. Eu non sei, Juan, que tal levas tío chacha, pero hoxe estamos aquí cos do clase e temos que bailalo ben. Bailar? Bailar. Non, a min bailar non, pero o fútbol dáseme ben. Mira, poñedevos así como se fora o inicio dun partido de fútbol. Aí estamos, ves? Mira, aquí temos toda a alineación. Pero mira, que este rapaces veñen bailar. Pero a que me gusta como estamos así, Lucía. Mira que ben formadiños. Bueno, ti máis eu somos moi maiores para estar aquí con eles, porque eles saben bailar moi ben, aínda que de idade sean novos. Pois sí, ven xente aquí do Salnés, do Betroula. Imos falar con eles. Boas tardes. Boas tardes. Como estades? Tedes frío? Bastante. En plan, bailemos xa, porque temos frío. Bueno, pero canto tempo levades bailando vos xuntos, por exemplo? A ver, chicos. 6 meses, pouco. Sí? Sí. E que tal levas aquí a Álvaro 6 meses? Ben. Ben, di que ben. Vas ben, Álvaro, ben. Se os 6 meses sin que ben é que vas de maravilla. Vos sodes daqui de Barro? Sí, sí. Os dous? Sí. Ai, porque mira, aquí hai xente tamén de toda a comarca, non vais pensar Vamos que a son todos preguntar de a estes Barro. pequeniños. Sí. Vos tedes frío tamén? No. Sí. Ai, aquí xa hai división de opinións. Pero ides bailar rápido agora e nos quitades a nós tamén o frío. Que é o que che gusta máis bailar a ti? O chacha ou outra cousa? Samba. Samba. A samba. Os pequeniños sempre lle gusta bailar samba, Lucía. Oye, pois sí, por que será? Por que che gusta máis a samba? Porque ten máis coreografías e... Gusta É yo máis reto, divertida. gusta yo É máis reto. divertida. Mira como aplauda a xente, ben. claro, porque somos profesionales. Claro, digo, fácil no, nos imos o difícil. A ver, Bailar temos o... Que con guapos, esta mira, xente. así de blanco. Hola, chicos, mira que Boas agarradiños tardes. están, Boas tardes. Que a vos Hola, que vos non. gusta bailar máis? Hola. Samba. Tamén a samba? Sí. E a ti tamén? Sí. E tamén porque ten así moitas coreografías ou porque vos gusta ir ao Brasil así de vez en cando? Porque ten moitas coreografías. Claro que sí. O de Brasil seguro que non o descartaban tampouco. Bueno, agora van bailar chacha, iso é verdade. A ver, chicos, vos por aquí, como vos chamades? Alba. E ti? Alba e Breixo, canto tempo levan xuntos bailando? Pois aínda somos parexa dende hai pouco. Pouquiño, sí.
Sí. Pero ben, non? Quero dicir, compenetrádevos ben. E que cal é o mellor baile así para bailar xuntos vos? Cha-cha. Entón hoxe estades encantados. Claro, xe bien. Bueno, deixámonos aí que vayan seguindo, que ainda nos quedan dúas parelliñas por aquí. Veñen moitos a bailar hoxe. Oye, claro, que maravilla que nos van a encher o En Petrola hai escenario. moita xente. Moi boas tardes, como vos chamades vos? Eu Nerea. Yo Noel. Bueno, canto, sodes daqui de Barro ou non? Ela si, eu non. E onde es? Eu son de Barrantes. E onde quedades para bailar? Na escola. Que está en? Barro. Bueno, Barro, Mei... non por aí cerquiña. Pero vos, claro, é que isto de ir ao cole e ademais bailar e adestrar e demais, mira, pregunta Agora por os aí cativos que teñen xente para todo. hai que compaxinalo ben, Moi boas tardes, ti es Carmen, verdad? Sí, E ti tamén es de Barro. sí. Nos contaron que cando te enteraches de que viñas a bailar a televisión, que estabas nerviosa. Sí. Pero non, ahora xa non estás nerviosa, verdad? No. Estabanme dicindo, mira, se que sale no vídeo o meu primo. Saliu aí teu primo. Sí. Non ves? Ten a Pero familia Mario aquí. tranquilizou, na verdad, Mario, Home, claro porque que sí. estabas tranquilísimo. Sí. Pois con esa con esa cara de pillo que ten, non sei se me Non imos tranquilizaría. seguir martirizándos con preguntas que eles o que queren é bailar, así que chicos, idevos as vosas posicións, Claro que sí. que empezan aí nunha coreografía cunha posición ben concreta que a profe xa lles dixo. Colocádevos. Así que colocádevos todos, chicos, onde vos dixo a profe. A ver, Oye, vamos a ver. Mira, mira, mira. Sí, sí, porque Qué maravilla, isto é que ¿cómo se organizan? Como dicimos, gustan os retos, queren bailar, así que en canto estén listos, están dentro música. Cha, cha, cha. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, trying to pull it on ya. Let your lips spin back around, come on. Slow it down, baby, take a little slow. My whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. It's like everywhere I go, my whistle ready to blow. Shawty don't even know she can get in it for the low. So when she not a pro, it's okay, it's under control. Show me soprano, 'cause girl, you can handle. Let me start so then you come up and park close. Girl, I'm new, so with my Bugatti the same nose. Show me your perfect pitch, you got in my banjo. Talented with your lips like you blew out a candle. So I'm using, know you can make it whistle with the music. Hope you ain't got no issues, you can do it. Even if it don't fit, you never lose it. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Que ben o fixeron. Qué maravilla, ¿eh? Verdad? Temos que vir bailar con este rapaces a ver se nos ensinan algo. Hai moi boa canteira aquí, Claro que hai boa canteira. Bueno, pois pues, dicimos, bailaron ben. Non sei se será porque estes rapaces teñen boa enerxía por comer moito raxo. Ou non, non sei. Bueno, hoxe a primeira Raxo Festa, non sei se lles daría tempo a comer algo de comelo raxo. ao mediodía. Mira, voulle preguntar a Eva Paredes, que está na organización da Raxo Festa. Hoxe xa veu xente comelo raxo aquí a Barro, sí. Hoxe xa mañán xa tuvimos bastante xente, inauguramos ás 12 da mañán. Xa se acercou bastante xente, esperamos que, bueno, que agora a noite haxa moito máis. Por que? Pola a mediodía e tamén a noite, non? A noite, hoxe estará a carpa está aberta hasta as 12 da noite, mañán domingo hasta as 11. Hasta
ás 11 da noite tamén, o sea, podese cear mañá domingo. Tamén se pode cear mañá domingo. E hoxe pola noite é cando agardades, digamos, máis xente, non? Hoxe pola noite e mañán ao mediodía esperemos que haxa moita máis xente. Despois do fútbol, despois do torneo. Despois do torneo que empezou agora ás 4 da tarde e mañán seguimos pola mañán e pola tarde todo o día. Claro que sí, é que o deporte dá moitísima fame. Que pratos, como imos probar Son no exemplos. Raxo, que xa teremos aquí un home vestido de chef, de cociñeiro. Amador nos vai explicar que o que imos comer. Moi boas tardes, Amador. Hola, boas tardes. A ver, aquí temos dous exempliños, non? De como se vai preparar este raxo. Sí, bueno, ainda que se vai facer máis de máis formas, pois agora temos aquí dous para presentar, que son dúas formas. Vamos a facer en todas formas moi sinxelas, o sea, aquí podemos presentar un raxo fritido con patacas, como podemos facer calquera na nosa casa. Este que estamos vendo aquí, que este daqui do lado izquierdo, que bueno, pois é o prato pois máis típico acerca do raxo aquí en todo Galicia. Hai máis formas como iremos presentando. E despois, pois bueno, temos un pouquiño unha novedad, unha brocheta de raxo a plancha que van pois espetadas con pementos de distintos colores para darlle un pouquiño máis de tonalidade, tamén acompañado de patacas fritidas e pois estes son os dous pratos que vamos a facer a presentar agora mesmo. E despois veremos máis. Que boa pinta ten, Amador. Eu creo que ten boa pinta e os que o comeron a mediodía dixeron que estaba moi bo. É bueno probar agora, Lucía. A mí xa me tardaba. É verdade que non sei se necesitai moita técnica porque seguro que Amador ten aí moi boa man para o raxo e levarás moito tempo. Vou meter polo medio porque así falo cos dous. Digo, levarás moito tempo xa preparando receitas así. Cal é a estrela que máis triunfa cando che piden aí que lle fagas un raxo? Esta. Esa está moi boa. Juan teno claro, xa. Pero bueno, o que máis sale no raxo é o raxo común, o raxo fritido con patacas fritas, que se pode facer en bistés, troceado como facemos, en medallóns como está este, ou se pode facer cortadiño en tacos, que tamén está espectacular. Claro. E ademais é importante saber que especies botarlle, porque isto tamén é unha teoría. Non sei, Despois o que está falaremos claro diso. que Amador sabe disto porque isto está inmellorable. Despois teremos máis pratos con raxo e me vas contar tamén despois, Amador, porque algúns se pican en tacos e outros se deixan filete. Pero de momento vamos bailar, non? Sí, temos preparada la mordidita porque xa está no escenario a Orquestra Marbella. Espérate, outra mordidita logo. No, xa. Sempre nos encanta bailar esta canción, Lucía. Verdade que sí. Collede folgos, porque eu isto non sei, pero é concentrada unha clase de zumba no escenario. A verdade que sí. Collede, sí. É Que sabes que teñen folgos? Por certo, vou pedir un aplauso para a ferretería. A ferretería son os ventos de detrás. Como sopla esta xente, Aplaudidme esta xente que están soplando, que se escoita aló en Pontevedra. Porque son imprescindibles tamén, é verdade que a veces non se teñen tanto en conta, pois sí, por suposto, que en todas as orquestras vos que vivides xuntos prácticamente todo o verán, porque votades todo o verán xuntos día e noite, pois é importante ter unha boa relación, levaros ben como case unha familia, que é así. Pois é, a verdade que sí, son como diste moitas horas xuntos, pero a verdade, en Orquesta Marbella somos unha pequena gran familia. O dito, por favor, dadelle un aplauso grande aos músicos, grande. Mira, Cibrán, esta familia que sodes vos, que novidades ten para esta xira do 2017? Pois este ano contamos con caras novas, temos a nosa compañera, como dicimos antes, Laura Fernández, tamén a trompeta Juanipa. Ai, benvidos. E nada, para este ano temos un novo montaxe espectacular na Orquesta Marbella, o escenario máis grande da súa historia. Queda moito por recorrer, pero bueno, vamos polo bo camiño, a verdade é que sí. Moitos temas novos, e nada, somos Marbella. Pues mira, Tedes unha chea de fans aquí, Sí, sí. Despois temos que falar con eles un pouco. a Marbella non imos agora, estamos en Marbella, pero non sei onde está Bernardo. Bernardo, onde estás? Estou elegante. Eso sempre. Pero aínda máis coa compaña que teño de fondo. Imos preparar a gorxa. Agora lles explico por qué, pero antes toca lembrar, cando son as 6 en punto da tarde deste sábado 10 de decembro, que o Aquí Galicia en Barro está a sortear unha cesta de Nadal ben completiña para estas datas, que pode ir directiña para a súa casa, sí, chamando 988 984747 988 984747. Lembren que é unha chamada de tarifa normal, non hai que pagar nada maiores, non ten coste engadido, e esa cesta pode ir para a súa casa. Agora ben, voulles explicar quen me acompaña, pero antes voulles dicir unha cousa. As perruquerías de Barro hoxe fixeron o agosto.
Vexan por aí que elegancia, que nivel, que... É mentira. No, hoxe non. Onte. Antes de onte xa. Ai, así xa lle dura toda a fin de semana. Claro, claro. Vamos ver, estou cos membros cunha nutrida representación da Coral Polifónica de Barro. Por favor, directora Cristina Castro, para unha beira. Presi, Manuel Barcia, acompáñeme por aquí. Faga favor. Son 32, pero algúns chegarán directos á hora da actuación. Que actuación, Cristina? Pois hoxe estamos convidados a un festival de panxoliñas na parroquia da Portela que organiza a Xunta de Montes. Imos a actuar nós, a Coral da Portela e algún outro coro máis. É ás 7 da tarde, non? É ás 7 da tarde. Onde? Aí na Portela, na parroquia da Portela, na casa da Xunta de Montes. Na casa da Comunidade de Montes, pois hai quen está a tempo ainda de chegarse ata ali. Sí, comeza ás 7 da tarde, así que todo aquel queira, pois pode. Ademais, creo que despois invítanos a chocolate con rosca. Anda, bo aliciente para subir ata Portela a escoitarvos. Cantos anos levan xuntos, Manuel? Levamos desde o ano 2000, 16 anos. Ah, xa son anos, non? Xa son anos, xa se nos nota. Son ben levados, non? Son, sí, son ben levados e levámonos todos de maravilla e temos unha directora boa que a que nos fai que nos levemos de maravilla. Ai, cantas flores se botan a Cristina. Cale o repertorio preparado para esta noite con que ides deleitar a todo aquel que se achega ata Portela. Imos comezar con unha banera que se chama Estiende la Red e logo seguimos con dúas panxoliñas un pouco difíciles. Unha é a suite comercial navideña que fai un recopilatorio dos, digamos, anuncios comerciais máis sonados da Navidad. Pero esta xente tentáboas. Bueno, levan un tempiño dándolle. Falo con eles. E a Blanca, fala, a ver que che dice. Mache dicir que son moi mala, Mache dicir. No, non creo, non é mala que non, Manuel. Acaso é mala, non? Quen dixo tal? É bueniña, é bueniña. Ás veces sí. Home, porque como directora, porque eu penso que para traervos polo rejo ás veces. Manda. Como? Quen bien te quere ter a llorar, si que non quere que cante. Ela vos quere ben, ela vos quere ben. A ver, afinamos a gorxa ou que? Non sei. Pero está preparada para hoxe? Sí, Se les pido algo así a capela, en directo, sobre a marcha. Como non? Ui, que a directora non me deixa, por qué? Non nos deixes tampouco a quentar, estamos coas voces moi frías. Eran risas, Eran risas. Presi, ti tampouco me deixa. Pois chica, así que eres recta. Moi. Bueno, se a directora non me deixa, e a un deles tampouco. Quen é o que mellor canta? A ver, quen se molla? Quen se molla? Quen é a profe? No. Era non quere que dixo que non quentaron a voz. É certo? E vostede que trucos ten para quentar a voz? Ningún. O que nos dá a directora. E que trucos lles dá? Contádeme. Ai, non podemos contar que son máis como contar ela. Vostede se atreve, directora? Idesme facer despedir a conexión sen escoitar esas fermosas voces? Vou ter que subir ata Portela. Ata que hora dura o Festival de Panxoliña? Ata aí hasta as 8 da tarde. Teño tempo logo, teño tempo. Un placer, graciñas por achegarse ata aquí e que saia moi ben ese Festival de Panxoliñas. É un exemplo, pero vai haber máis corais convidadas. Está aquí a de Barro porque lle escuadraba de subida para Portela. Graciñas, un placer, Gracias. Lucía, Juan, vos o do canto como levades? Nos de maravilla. Oh, vos o galo, comadre. Tens que cantar ti, Bernardo, algún día. Sí, Juan, tes boa voz, pero eu para iso nada, Non sei que tal se lle dará a Elena ou a María. Vos o de canto, ben que ti vinte cantar antes. Sí. Eu canto. Sí, no, ela ben. Ademais, estaba ya antes preguntando a María, digo... Como fago non sei, pero cantar canto. O caso é facelo. Digo, que preguntaba ya antes a María, digo, María, canto tempo levas en Amor Rival? Que eu esperando que levaba moito, dice, leva un ano. Por qué? A ver. Porque estaba o meu neto, e el díxome, abuela, vente que así vamos os dous. E tan foi que saliu o meu neto, entrei eu, e a pouco saliu el. Que xa quedou aquí, claro. Pero polo menos Debeuse de aburrir de ver malías, se marchou. Como se chama o neto? Chámase Gabriel. Gabriel. Pois tes aquí a abuela María que di que volva Gabriel, non, entón? Non está aquí, No, pero digo que volva ao grupo, a bailar ou a cantar. Bueno, a mí gustaríame que volvera, pero... Que tome nota, Gabriel. A mí gustaríame que volvera, pero como el dalle máis a pelota que ao baile... Pois el polo menos lle dá algo, entón está moi ben. Elena, Compasinalo un pouco. desta volta que nos ides facer? Vamos a bailar unha muiñeira do chao, se chama. Moi ben, tes o grupo preparado xa? O grupo creo que sí. Ai, sí. Sí, están todos preparados. Pois imos bailar e escoitar a muiñeira do chao. Perfecto. Pois vinde con Imos nós. aí, nos saímos por aquí, por aquí.
Moi ben esa muñeira do chao. Qué bonito, Rematando con bailarís. aplausos, No, no, bailarís aplaudindo, o público tamén. Moi bonito, como Claro. bonito que temos aquí enriba da mesa, Lucía. Bonito non, é raxo. Fin. E o raxo é bonito. Bueno, Para min é moi Lauso, bonito. é que xa sabes que a mí non me sai así de gracioso como a ti. Digo que estaba antes a falar con Eva que hoxe e mañá esa primeira edición da Festa do Raxo dicíalle: "Oye, pero como se iniciou isto? En que momento vos deu por crear esta festa?" Bueno, eso xa fai un par de anos que estamos dándolle voltas, o que pasa que nunca tomamos a iniciativa de este ano ao final, pois arrancamos e dixemos, pois vamos a probar, a ver como sale a cousa. E con que obxectivo? O obxectivo basicamente é axudar o Barro Club de Fútbol na tempada para que cheguemos un pouco máis soltos a fin de tempada, que hai moitos gastos. E tamén a xente que nas vindeiras edicións do Interparroquial viña decíanos unha pena que non teñades algo para xantar e quedar aquí, non ir a casa e voltar. Bueno, pois así surdiu e pensamos que po ano será mellor incluso. Que se sae Claro este que sí. éxito, que é importante, e ademais elixindo pues, este produto que agora pues, é temporada perfectamente de raxo, de matanzas e demais. Xa probamos 2 pratiños con raxo e temos agora outros 3. Que nos traes agora? Pues bueno, pues ahora traemos a que temos aquí no medio pois unha empanada de raxo, tan típica en Galicia. Traemos un raxo allo feito ao forno. Que, Este de aquí, ¿no? Este vai ao forno. Este lado, este vai ao forno. Cazoliña. E bueno, pois tamén é unha forma distinta de preparalo. E despois o prato que é o que máis lle gusta a todo o mundo que o probaron ese mediodía é un prato feito de raxo a pimenta, acompañado de patacas fritidas. Xa me estás mirando cando me dixo que me gusta a xente, estásme casi retando. Casi estou te incitando a que o poidas probar, claro. Mira como sabe a madre. Mira, explícame, por que para preparalo dunha forma se corta en cachiños e por que para preparalo de outra forma se fai así fileteado? Pois bueno, un pouquiño é a forma de facelo, porque se, por exemplo,